Señor Castiñeira, por unha vez voulle dar a razón. Evidentemente, non falei dun plan de vivenda porque a conselleira tampouco presentou un plan de vivenda. Falei de propaganda, que foi do que falou a conselleira. Por lo tanto, eu que pensei que isto iba a ser unha comparecencia para falar de vivenda, pois me mirei obrigada a falar de propaganda e publicidade da Xunta de Galiza. Porque o que fixa a conselleira foi publicitar ese PowerPoint que anda por aí, non hai máis, e con eso pretende decir que hai un plan de vivenda e pretende falar da creación de postos de traballo tremendos que nos van a sacar a todo o país do desemprego e de que aquí todos os galegos e galegas van ter unha vivenda en ano medio. E pretenden que nos lo tomemos en serio. Xa bastante facemos con aguantar o que estamos aguantando do goberno sin que a oposición pois, nos levantemos un día e digamos algo moito máis forte do que estamos dicindo. Porque non existe un plan, é imposible que exista ningún plan de vivenda cando non se especifica os beneficiarios en relación a solicitudes, se calcula que beneficiará e de onde salen esos beneficiarios. Cantas solicitudes hai en este momento, en que provincias, en que localidades, en que zonas, apegadas a que traballos, a que industria, a que sector productivo. Non se sabe. Vivendas en donde? Van vostedes a recuperar vivendas baleiras abandonadas en zonas donde non hai industria, donde non hai futuro, donde non hai traballo, e que non presentan nada. Non presentan nada. É unha auténtica tomadura de pelo para todos os galegos e as galegas que se topan nunha situación tan tremenda, sin vivenda, con menores, con dependentes e con ancians a cargo. Pero tampouco se xustifica esa planificación. Non hai unha planificación. Como se van a facer esas vivendas? Cara a donde se quere ir? En base a que planificación de país? Tampouco. Tampouco nos falan aquí dunhas axudas de 200 euros, que evidentemente, xa mo deixou claro, señor Castiñeira, as axudas son para os que chegan con dificultad a final de mes. Aqueles que chegan con dificultad primeiro de mes seguirán vivindo na rúa, porque se non teñen para pagar o alugueiro, a diferencia do alugueiro desde os 200 euros hasta o coste do alugueiro, vostedes non llevan a dar resposta. Polo tanto, non me diga que aquí se está falando dun plan de vivenda. Cando o primeiro que tendrían que facer sería impedir que houbera máis xente sin vivenda, mentras que vostedes permiten os desafiuzamentos, e non só os permiten, colaboran mandando a policía a que desaloxe a xente das súas vivendas. Esa é a súa política de vivenda. Esa é a súa política de vivenda. Onde está a política de alugueiro? Se empeñan vostedes en que todo o mundo siga comprando para facer, evidentemente, o gran negocio dos seus amigos constructores, que se adixen antes ben campaña electoral e teñen que achegarse os sobres rapidamente para poder pagar a campaña. Minten, minten as persoas sin fogar, minten as persoas máis desesperadas do noso país, minten as persoas que están en desemprego sin ingresos. E falaba vostede de Amancio Ortega, e que de verdade, Amancio Ortega seguramente non poderá alugar unha vivenda social, pero seguro que se pode facer de ouro e un gran negocio coas axudas para recuperar edificios históricos, porque aí sí que inviste Amancio Ortega. E non me extrañaría que recibir algunha axuda da Xunta para recuperar os edificios que merca. Desafiuzamentos en vivendas de promoción pública, é certo, si as hai, por non poder pagar o alugueiro, evidentemente, señor Castiñeiro, pero precisamente para eso deberían de estar as vivendas públicas. Familias con problemas para chegar a fin de mes, prevención para paralizar os desafiuzamentos. E lle digo, por exemplo, unha familia de Ourense que se negou a aceptar o piso de protección oficial porque a mandaban a vivir a Castro Caldelas ou a Carballeira de Barreorras. Con dous fillos estudiando en Ourense, rompen a familia totalmente, eso lles da igual. Vostedes ofrecen unha vivenda e a unha persoa que vive en Pontevedra lle ofrecen unha Mariña de Lugo. Xa está, xa cumpliron, xa lle ofreceron unha vivenda.
Se lle ofreceron unha vivenda. Por lo tanto, non sigan mentindo, non nos sigan tomando pelo e acábense con esta campaña electoral que é demasiado pronto e dedíquense realmente a dar solucións aos problemas das galegas e dos galegos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque